Nena, agárrate que nos vamos. Agora chegou o momento de facer música polo noso monte. O sábado 3 de marzo, ás 7 da tarde, terá lugar nas Cortellas unha gran festa na que recadaremos fondos para recuperar o bosque verde con que todos soñamos. Cristina Maró será a encargada de presentar aos grupos Leilía, Pele Pau, Os Canunchos, Tanto Nos Ten, Taquicardia, Sofía Espiñeira, Fanfarria Taquicardia, C Orquestra Fantasma, Os do Fondo da Barra, O Fiadeiro e Soalla. Un gran espectáculo ao que logo vos podedes unir todos aqueles que queirades traer instrumentos. A entrada é de balde. Temos outros xeitos de colaborar. Poderedes, por exemplo, apadriñar unha árbore que será plantada co nome do seu padriño ou madriña. Saúdos dos veciños e veciñas das Cortellas. E recordade que calquera xardín comeza por unha semente. Vémonos o 3 de marzo.